Campus Terra é un campus de especialización que temos aquí no campus de Lugo e que se traballa nos ámbitos agrícola, gandeiro, forestal, alimentario, ambiental e rural. Ten ahora mismo unha media de estudantes de 4.000 e somos 435 profesores. A Escola Politécnica Superior de Enxeñería é un centro que aglutina as enxeñerías que teñen que ver co medio natural. Fundamentalmente, pois, as enxeñerías de forestal e montes, enxeñería agrícola, enxeñería agronómica, e tamén relacionado con este campo temos enxeñería civil, aínda que parezca que non, e enxeñería robótica, que hoxe en día ten unha especialización en agrorobótica, moi conectada, polo tanto, ca enxeñería agrícola e a enxeñería forestal. Casi imos a cumplir 60 anos. Somos o xermolo do que hoxe se entende como campus universitario e tamén o campus terra, porque primeiro chegou a Escola de Peritos e despois se foron sumando o resto das enxeñerías, pero adaptándonos tanto os nosos plans de estudio como as guías docentes e a investigación e as necesidades da sociedade, que é realmente a que nos sustenta, porque nós somos un centro público. En Campus Terra temos catro obxectivos principais. O primeiro deles é convertirnos nun referente para o sector primario galego. Por outro lado, ter unha oferta atractiva e demandada nos ámbitos de traballo do Campus Terra. Por outro lado, en investigación, o que pretendemos é impulsar esa investigación sobre todo da xente moza, porque temos que preparar o relevo xeracional. E, por último, como unha obriga inexcusable, é crear impacto económico e social na nosa contorna a través da innovación e da transferencia. Dentro da área de produción animal estamos ubicados en dous grupos de investigación diferentes, o IMEDA e o CT Leite, e habitualmente, aínda pertencendo a dous grupos de investigación diferentes, tendemos a colaborar e a facer investigacións en conxunto. Depende, cada quen vai establecendo os seus contactos e temos varias liñas, tamén incluso con xente que está fora no sector, no campo, desde, por exemplo, pois Ramiro Foz colabora moito con Africor, porque é de donde el partiu, ou con outros compañeiros en traballos sobre temas de mastíns de traballo ou de pegada de carbono ou outros temas que poden afectar ao sector productivo e no que establecemos contactos con outras empresas. Os resultados das nosas investigacións poden contribuír a alcanzar melloras, sobre todo nos campos do benestar animal, que é onde máis estamos a traballar, de cara a tomar decisións que sexan máis rentables a nivel económico e productivo, e tamén a contribuír á mellora do benestar das vacas e das xatas, que son os campos nos que máis estamos enfocados.